Vivo Vivo Entroido de Pontareas. Ai, con esta pena tan grande, Dios mío, e estes calores, Jesús! Daos a entrada ao enterro da Sardiña de Ponteareas. Pois do Entroido gustanos todo, Sí? todo, todo, porque estamos facendo o que queremos facer os días normais, o que pasa é que non nos lo permiten. Disfrutar de todo, de do Entroido, da xente que está aí animando e todo. O disfrazarme de o que sexa, coller cada unha cousa do armario e disfrazarme. Saír por aí de charanga e pasalo ben. Esto para disfrutar, todos estando dentro da Sardiña, claro, para llorar por ela. En principio temos que mollarnos e depois veremos o que se tercie. Hombre, disfrazarnos, ¿no? Pasarlo bien, la fiesta, la juerga. Es lo que, de lo que interesa, ¿no? Pasarlo bien en carnaval. Vila de Ponteareas, Folgade, Rilla, Cachón, Mater de Viñarraya, Mater Anguila, Mater Pescadilla, Mater Rabada. Ai, que pena, Hortensia, maigame, porque que pasou hoxe? É que enterraron, queimaron a sardiña. Que tristeza, remata o Entroido. Ai. Pero ano que ven, máis. Sardiña, pronto nos veremos.